Muy buenas tardes. Perdonen a intromisión, aunque ainda non se iniciou este debate, estas ponencias, aproveitando que o vicepresidente da Xunta de Galicia, conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, nos acompaña esta tarde para visitar Esportur e, por tanto, para ver tamén como vai este Congreso de Turismo Deportivo. Simplemente queremos que faga un saúdo aos ponentes e a todos vostedes. Sin máis, Diego. Moi boas tardes e moitísimas gracias e disculpar tamén por meternos no medio do Congreso, pero sí que iríamos a aproveitar a oportunidade primeiro para felicitar a organización, para felicitar por esa quinta encontro e sobre todo este terceiro congreso que facedes hoxe, desexarvos, lóxicamente, que sea moi proveitoso. Non? Eu creo que efectivamente este é un mundo non que, a pesares de levar moitos anos, moita xente a que estades aquí traballando, aínda hai moitas posibilidades por descubrir. E creo firmemente que estes encontros nos que se intercambian experiencias, nos que se poñen en riba da mesa distintos puntos de vista, poden acadar moitos beneficios para todos, para o deporte, indudablemente. Tamén para o turismo e, lóxicamente, esa combinación. En a Xunta Galicia estamos sempre apostando polo eido, lóxicamente, deportivo, para fomentar a práctica deportiva, a práctica do exercicio. Hai algúns do clúster cos que nos reunimos outro día que tiñan un objetivo de 2 millóns de practicantes, que era ambicioso, pero que nós tamén compartimos. Pero tamén dende o punto de vista da saúde e, lóxicamente, tamén dende o punto de vista do turismo. Así que, en nome da Xunta de Galicia, o que vos quero é animar, darvos moitas forzas para que todos eses proxectos que seguro que en algún momento tivechedes na cabeza, que é unha idea que igual se podía chegar a convertir algún día en realidade, darvos moitos ánimos e, dende logo, folgos para que a podades convertir algún día nun modo de vida que vai a contribuir seguramente, a parte da parte económica vosa, seguramente a ter unha sociedade moito mellor. Así que moito ánimo, moitas grazas a todos os participantes e a organización por levar a cabo este congreso e esta feira. Grazas a todos. Muy bien.